Vai ao teu quintal agora, en xuño, e olla para os teus pimentos, porque o que vais facer nas próximas 2 semanas vai decidir se trases para casa unha colleita farta ou un puñado de frutos mursos con a ponta preta. Non é conversa de agrónomo nin de laboratorio. É o que separa quen ten pimentos inxados e brillantes de quen olla para a planta en agosto e non percebe o que correu mal. E é unha coisa que 9 en cada 10 persoas facen exactamente errada e que parece tan correcta que nunca a cuestionan. Poñen a mão na terra junto á base do pimenteiro. Sentes que está húmida, que a planta parece parada, que non crece. Iso non é preguiza da planta. Iso é un sinal de que algo está bloqueado lá embaixo, nas raízes, nun nivel que os ollos non chegan a ver. Daqui a pouco vais perceber exactamente o que é, e quando perceberes, vais olhar para a túa horta de unha forma completamente diferente para sempre. Mas primeiro, un número que vai facerte recuar no tempo. Perdas por podridão apical chegan a metade da produción un ano mau, e a maioría das persoas gasta 40 euros por época en produtos que non resolven porque atacan o sintoma, non a causa. Non é o único que xa perdeu metade dos pimentos con aquela podridão preta na ponta do fruto. Já viste iso? O fruto crece, e a certa altura o bico escurece, fica mole, cai. Gastas diñeiro en produtos, no ano seguinte o mesmo problema volta. Non é culpa túa. Este coñecimento simplesmente non circula, porque ninguén gaña diñeiro en sinalo. Non é conspiración neñuma, é lógica comercial simples. Se a solución custa menos de 2 euros por época, neñuma loja de artigos agrícolas vai colocala en destaque na prateleira. Pensa ben, já foste ao centro de jardinaxe con a folla amarela na mão e o que te dixeron? Probablemente indicaron-te un adubo. Compraste, aplicaste e o problema continuou. Por qué? Porque o problema nunca foi falta de adubo. O problema estaba na terra, nun desequilibrio silencioso que impedía a planta de absorber sexa o que for, independentemente do que lle tirases por cima. É como tentar encher un copo con un buraco no fundo. Podes por toda a agua que quisedes, o copo nunca enche. Há algo que precisas de saber antes de chegarmos ao protocolo. A unha boa parte das persoas que ouvir este consello e faz exactamente o erro que cancela todo o resto, e o erro parece tan correcto, tan lógico, que ninguén o cuestiona. Vais recoñecerte nele, e cando o vires, vais perceber por que o teu pimenteiro ficou parado semanas depois do trasplante. Porque a podridão apical voltaba todos os anos mesmo cando facías tudo ben. Fícate ao fin, a resposta está lá. Quanto estás a perder sen saber? Conta comigo. Un pacote de nitrato de calcio de 1 kilograma custa entre 3 e 5 euros, e aplícaso 3 a 4 veces por época, mas se o solo estiver ácido demais, entre 60 e 80% dese calcio fica preso na terra e nunca chega á planta. Gastas diñeiro e o fruto apodrece na mesma. Un pacote de superfosfato de 1 kilograma custa entre 2 e 4 euros, mas nunha terra con o potencial hidrogeniónico demasiado baixo, o fósforo reage con os minerais do solo e fica inmobilizado, completamente inútil, como se nunca tiveses posto nada. Adubas, e o pimenteiro continúa parado, folias amarelas, frutos pequenos. Já te aconteceu esa sensación de que a terra non recebe o que lle das? É exactamente iso que acontece. A terra literalmente non recebe, porque há unha barreira química que bloqueia a absorción. No total, un horticultor con 10 plantas de pimento gasta entre 25 e 40 euros por época en produtos que, en solo ácido, funcionan a 20 ou 30% da eficacia. E perdes na mesa o que pagarías en pimentos vermellos na frutaría, porque as perdas chegan a metade da colleita. O camiño alternativo? Gis de cuadro escolar, que custa menos de 1 euro por 5 paus. Finza de lareira, que non custa nada se tens lareira en casa. Tintura de iodo da farmacia, que custa entre 80 céntimos e 1,5 euro e dura a época toda. 2 a 5 euros por época para 10 plantas, en vez de 40. Tens a certeza que sabes o que estás a por no solo? E agora ven a pregunta que ninguén te fez. Se isto é tan simples e tan barato, por que nunca ninguén te explicou direito? A resposta está nunha historia. Unha historia de a 60 anos, de un homen que descubriu exactamente o que estou a dizer, e cuxo traballo ficou guardado nunha gaveta de cartón. Mas antes de chegarmos a él, preciso que fiques. Porque a unha boa parte das persoas que ouve corrixir o potencial hidroxeniónico do solo e comete un erro que cancela tudo. Un erro que se faz con as mellores intenções, que parece absolutamente correcto, e que depois de cometido non dá sintomas durante 10 a 12 días.
Cuando os sintomas aparecen, a causa xa foi esquecida. Véate ao fin. Lá está ese erro. Era o final dos anos 60, no Alentejo, nunha quinta familiar perto de Évora. Antonio Figueiredo tiña 42 anos. Era técnico agrícola nunha cooperativa da rexión e levaba 3 anos a tentar perceber por que os pimentos da súa zona ficaban sempre pequenos e xeios de podridão apical, a pesar de toda a xente adubar correctamente segundo as recomendacións da altura. Antonio non era un cientista con laboratorio. Era un home práctico que vía os resultados no campo e non aceitaba explicacións vagas. Durante 2 anos seguidos, dividiu a súa horta en 2 partes iguais, cada unha con cerca de 40 metros cuadrados. Unha parte seguiu o protocolo habitual da cooperativa: superfosfato, nitrato de calcio, rega normal. Na outra parte, comezou a corrixir o solo con cal, antes de cualquier adubo. Esperaba unha semana e só depois aplicaba ureia en doses pequenas. Os resultados foron tan claros que os veciños viñan a espreitar pela vedación. Na parcela corrixida, os pimentos chegaron a ter máis de 60% de produción adicional e a podridão apical desapareceu quase por completo. Na outra parcela, o mesmo problema de sempre. Antonio rexistrou tudo, escreveu un relatorio de 11 páxinas con fotografías e tabelas e apresentou os seus dados á Dirección dos Servizos Agrícolas do Alentejo. A resposta foi unha carta cortés asinada por un técnico superior que nunca tiña posto o pé na súa quinta a dizer que os dados eran insuficientes para a recomendación técnica e que sería necesario un estudo formal de pelo menos 5 anos conducido por técnicos credenciados da institución. O programa de distribución de adubos químicos subsidiados estaba nesa altura en plena expansón polo país e as recomendacións oficiais apontaban para a fertilización intensiva, non para a corrección de solo con materiais de baixo custo que non geraban encomendas. Antonio nunca teve 5 anos. A cooperativa encerrou en 1972, ele foi traballar para outra área e os registros ficaron nunha caixa de cartón nunha despensa de Évora. O que é que isto significa? Que a instituición non estaba a mentir, estaba simplesmente a seguir a súa lógica, que era a lógica dos programas de adubación da época. Mas o resultado práctico foi que o coñecimento de Antonio nunca saiu daquela caixa. Non porque alguén o escondeu, simplesmente porque ninguén tiña interese económico en divulgalo, e o sistema funcionaba por inercia en dirección ao que geraba compras. Dá un gosto por Antonio Figueiredo. Ele merecía máis do que unha carta de resposta e unha caixa de cartón. E Antonio non estaba sociño no mundo. A mesma descoberta foi feita de forma independente no Brasil nos anos 70, pelos investigadores da empresa brasileira de pesquisa agropecuaria que estudaban pimentón no estado de São Paulo. Os seus ensaios mostraron que a corrección do solo con calcario antes da adubación era o factor número 1 na resposta do pimentón a cualquier tipo de fertilizante. Sen esa corrección, até 60% do fósforo aplicado ficaba inmobilizado na terra. 2 países, 2 décadas diferentes, 2 grupos de investigadores que non se coñecían, e exactamente o mesmo resultado nas parcelas de teste. Ás veces a natureza ten paciencia para nos repetir a mesma resposta até que alguén ousa. Ora ben, por que é que o solo ácido bloqueia tudo? Vou explicarse en latín e sen termos técnicos. Imagina que as raíces do teu pimenteiro son como unha torneira. Cando o solo está demasiado ácido, o aluminio que existe naturalmente nos minerais do solo fica solúvel, sai para a agua que está entre as partículas de terra e ataca directamente as pontas das raíces, as partes que están a crecer activamente. As raíces paran de crecer. A torneira féxase por dentro, non por fora. Podes pôr toda a agua do mundo e todos os adubos que quiseres do lado de fora. Non entra. O potencial hidrogeniónico ideal para o pimento fica entre 6 e 6,6, e abaixo de 5,5 as raíces fican prácticamente paralizadas. Já viste o teu pimenteiro parado durante semanas depois do trasplante? Agora sabes o que estaba a acontecer lá embaixo. O segundo mecanismo ten a ver directamente con a podridão apical, e é aínda máis sorprendente. O calcio é o único nutriente que unha vez dentro da planta nunca viaxa das follas para os frutos, nunca, en nenhuma circunstancia. Entra pelas raíces, sobe pelo sistema de transporte de agua da planta e vai para onde a corrente de agua vai. As follas transpiran moito e receben moito calcio. O fruto transpira moito pouco e recebe unha fracción mínima. Pensa nisto como cimento nunha construción. Se o cimento chegou tarde ao último andar porque o elevador estaba variado, as paredes dese andar desmoronan, mesmo que o resto do xan esteja sólido como rocha.
As follas son o res do xán do pimenteiro. O fruto é o último andar. E a podridão apical é exatamente ese desmoronar das células da ponta do fruto, por falta de calcio nas membranas celulares. O que é que isto significa para ti agora mesmo? Significa que jogar calcio para o solo sen primeiro agrir as raíces é como mandar cimento pelo elevador avariado. Há un erro. Fasen nun 9 en cada 10. E é este: adubar o pimenteiro nos primeiros días depois do trasplante porque a planta parece parada e parece ter fome. Faz sentido, non faz? A planta está ali, quieta, sen dar sinal de vida, parece fraca. Tens ali o saco de adubo, metes unha dose, ás veces 2. O que acontece na realidade é o contrario do que imaginas. Nos primeiros 10 a 14 días depois do trasplante, o pimenteiro non está a crecer para cima, está a construir raízes novas no escuro, onde non as ves. As raízes vellas ficaron danificadas no proceso de trasplante e a planta está a recuperar ese sistema lá embaixo antes de poder alimentar-se de forma eficaz. As raízes jovens que estão a nascer são extremamente sensíveis a qualquer concentração de sais no solo, e qualquer adubo, mesmo bem equilibrado, é uma concentração de sais. Essas raízes jovens ficam queimadas nas pontas, o desenvolvimento atrasa dias, e quando as raízes estão atrasadas, a absorção de água e nutrientes fica comprometida durante semanas. O sintoma que ves ao fin de 10 a 12 días? A planta continúa parada. Ás veces as follas inferiores amarelecen lixeiramente. Tú pensas que foi o estrés do trasplante, que é normal, e de facto parece normal. O problema é que causa e efeito están separados por máis de unha semana, e nese intervalo já esqueceste que adubaste, já atribuíste a culpa ao calor ou á terra. Non podes ver a ligación porque o tempo entre a acción e o resultado é longo demais para a memoria asociar. É exactamente así que este erro se perpetúa de ano para ano. Nunca ves a túa propia man na causa. Já fixeste isto? Escreve nos comentarios. En que rexión cultivas pimento e se já adubaste nos primeiros días depois do trasplante. Quero ver se há un padrón geográfico. Agora o protocolo. Concreto, paso a paso, para comezares esta semana. Primeiro, nos primeiros 10 a 14 días depois do trasplante non aplicas nada, 0 adubos. Apenas agua cando o solo estiver seco a 2 dedos de profundidade. Deixa as raíces estabelecerse en paz, sen sal, sen presión. Segundo, a partir do 14º día, prepara agua de gis. Disolves un copo, que son cerca de 200 a 250 mililitros, de gis de cuadro en pó para 10 litros de agua. Agitas ben, deixas asentar uns minutos e regas 1 litro desta solución directamente na base de cada pimenteiro, non pelas follas. O gis eleva o potencial hidrogeniónico do solo de forma suave, abre as raízes, desbloqueia a absorção. Se non tiver gis en pó, podes raspar 2 a 3 paus de gis de quadro com uma faca até teres a quantidade certa. Terceiro, imediatamente a seguir ao gis, prepara a ureia. Uma caixa de fósforos cheia de ureia granulada, que são entre 10 e 15 gramas, para 10 litros de água. Regas com esta solução a seguir ao giz, na mesma zona da raiz. O cálcio só é absorvido eficientemente na presença de azoto, e a ureia fornece esse azoto de forma rápida. Os dois juntos, nesta ordem, funcionam em sinergia. O giz abre a porta e a ureia puxa o cálcio para dentro. Separados, cada um perde metade do efeito. Quarto, para a podridão apical nos frutos que já estão a crescer, preparas un nitrato de calcio. Son 15 gramas, uma colher de sopa ben cheia, para 10 litros de agua, e regas 1 a 2 litros por planta directamente na zona das raíces. Repetes a cada 7 a 10 días enquanto vires frutos con os primeiros sinais de escurecimento na ponta. Esta etapa é diferente da corrección do solo, é unha intervención directa para os frutos que están a crecer agora mesmo, neste momento. Quinto, ao entardecer, cando o sol já non bate en cheio nas follas, preparas a infusón de cinza. 2 copos, cerca de 400 mililitros, de cinza de madeira limpa, sen plásticos nen tintas, para 3 litros de agua a ferver. Deixas repousar 24 horas, coas moito ben con un pano fino, completas até 10 litros de agua e pulverizas as follas e flores ao fin da tarde. A cinza tras calcio e potasio directamente pelas follas e estimula a frutificación. Atención crítica. A cinza e o superfosfato nunca poden ir para o mesmo buraco de plantío ao mesmo tempo. Reagen entre sí. O fósforo fica inmobilizado e perdes os 2 produtos de unha vez.
Dentro de 7 días depois de comezares este protocolo, o pimenteiro que estaba parado comeza a mostrar crecimento novo nas pontas dos caules. Os frutos que estaban a desenvolver a ponta escura paran de progredir para pior. Dentro de 3 semanas, os frutos novos que nacen a seguir saen limpos, sen escurecimento, sen colapso da ponta. Non é magia nen coincidencia. É a planta a funcionar como debe cando a terra deixa de estar bloqueada. E há máis unha coisa que te vai surpreender a ver. As flores que tratares con 2 a 3 gotas de tintura de iodo da farmacia nun litro de agua, pulverizadas directamente nas flores ao fin da tarde, a cada 10 días, van dar orixen a frutos con unha taxa de vingamento visiblemente maior do que as que non trataste. E ese pormenor do iodo é máis importante do que parece. Unha publicación do ano 2022 clasificou o iodo como bioestimulante emergente de crecimento e resposta ao estrés en plantas, e isto non aparece en nenhum manual de horticultura para amadores. Aparecen estudos controlados con tomate e pimento, onde pequenas doses de iodo aumentaron o rendimento total por temporada. Non é remedio milagroso. É un ajuste fino para unha planta que, cando ten o solo en orden, ten calcio a chegar ao fruto e ten as flores tratadas ao fin da tarde, produz de forma completamente diferente do que a que estabas habituado a ver. Pensa nisto como unha cadeia. A corrección do solo con Giz desbloqueia as raíces e permite que o calcio entre na planta de verdade. A ureia, logo a seguir, puxa ese calcio para dentro de forma eficaz, porque o calcio e o azoto traballan en conjunto na absorción pelas raíces. O nitrato de calcio garante que os frutos que están agora en crecimento receben o calcio estrutural de que precisan nas membranas celulares. A infusión de finza foliar tras potasio directamente pelas follas e apoia a frutificación ao mesmo tempo que alimenta as flores. E o iodo nas flores fecha o ciclo, mellorando a taxa de vingamento dos frutos que van nacer nas próximas semanas. Non son 5 coisas separadas. Son 5 elos da mesma corrente, e cada un depende do anterior para funcionar ben. Cando a cadeia está completa, o pimenteiro non precisa que lle preguntes como está. Móstrate ele propio, nos frutos, no peso que sentes na man cando os apañas. E algo máis aquí do que horticultura. Cuando paras de gastar 40 euros en produtos que mal chegan a ser absorbidos e pasas a gastar 2 euros en materiais que a planta usa de verdade, o que muda non é só o diñeiro, muda o que pois na mesa da túa familia. O pimento que creceu con solo equilibrado, sen exceso de sais de fertilizantes artificiais, ten un sabor diferente, e esa diferenza séntesa na boca. Non é conversa de marketing, é química simples. Un fruto que se desenvolveu sen estrés de deficiencia ten máis azúcares, máis espesura de pele, máis aroma. E iso vai para o prato das persoas que amas. Quantas veces os teus pimentos te desapontaron en agosto? Esta é a razón. Tens agora unha escolla. O camiño A é o de sempre. Adubos da loja, 30 a 40 euros por época. Resultado inconsistente, podridão apical que volta todos os anos porque a causa nunca foi tratada e a frustración de non perceber o que correu mal. O camiño B é este. Giz, ureia, finza, nitrato de calcio cando necesario, iodo nas flores, 2 a 5 euros por época, e pimentos que crecen como deben crecer en xuño, que é exactamente o momento certo para comezar. Escreve nos comentarios A ou B e explica por qué. Non é para min, é para ti. Cando pões palabras naquilo que vais facer, é máis probável que o fasas mesmo. E escreve tamén cuántos pimenteiros tens e en que rexión. Quero perceber quais os solos que máis precisan desta corrección en Portugal e no Brasil. Há algo que acontece lá embaixo, nas raíces do teu pimenteiro, que nunca viste con os ollos mas que define tudo que aparece encima. As raíces non esperan que tú decidas. Están xa a traballar, ou a tentar traballar, dentro das condicións que a terra lles dá. Cando corrixes o solo, non estás a facer favor á planta. Te estás a retirar un obstáculo que tú propio pusestes en querer, ácido demais, sais demais cedo demais. Terra sen o equilibrio que o pimento precisa para abrir as raíces e beber. A planta sabe o que facer cando a deixas traballar. Sempre soube. Cando regas con o giz e a orella nesta semana de xuño, cando pulverizas a infusión de cinza ao entardecer, cando metes as gotas de iodo nas flores, non estás a ser un hortelão máis sofisticado. Estás a facer aquilo que Antonio Figueiredo tentou explicar en 11 páginas e unha caixa de cartón, a máis de 60 anos. Que a terra precisa de estar en orden antes de cualquier outra coisa. E que esa orden non custa quase nada.
que estaba sempre alí, accesível, á espera que alguén percebese. A raíz sabe o camiño. Dalle motivos para o encontrar.